os obradoiros de autocoñecemento, de sensacións corporais, e aí, por exemplo, aí temos na biblioteca como, bueno, pues, sabedes que a estas edades tocarse, bueno, ou se tocan todo ou non se tocan nada, porque non hai términos medios, ¿no? Pois aí facer este tipo de sesións con eles foi moi, moi, moi enriquecedor. Bueno, pois con estas sesiones, simplemente con abrazarse ou con cousas así, había xente que choraba despois das sesións, que lle removía cousas por dentro e que logo, bueno, contei tamén con unha psicóloga que viña de Pontevedra e me axudaba a facer estas cousas, e esta psicóloga moitas veces me decía: "Chis, me teño que quedar a falar con eles e con elas, cos que están tocados", porque efectivamente que ás veces era como unha bomba. Ti non podías, despois dunha sesión desta, se unha persona quedaba un pouco impactada ou tocada, non a podías deixar. Pero claro, que decía, pero que ti agora non podes entrar a ver integrales aí nunha clase, non? O sea, isto non pode ser, non? Había que parar. Entón, era o que os decía ao principio, estos desórdenes nun centro educativo son cousas moi complicadas, porque logo el de matemáticas como que me perdonaba a vida, es que ya está la esta con sus cosas, non? E, bueno, pois, e claro, e isto ainda por riba refrendado, porque as familias temos como metido dentro que o importante é aprobar matemáticas, ¿no? Digo matemáticas agora, pero podía decir calquera outra das importantes. E realmente esta xente, cando pasaba por estas experiencias, recoñecía que estas cousas eran moitísimo máis potente para a súa vida que, vamos, que todo o resto do académico, que eso sí, hai que pasarlo, pero que eso non lles penetraba, ¿no? Eles permanecían, digamos, impermeables a todo o demais. Vos podía contar un detalle que me pasou coa miña filla. A miña filla no seu cole estudiaba aquí no Martín Codas, había un día por evaluación que en vez de ir a hablar coa titora ou titor como se fai habitualmente, aquí podías ir falar con cada un dos profes. E entón, ali teñen o sistema aula-materia, ¿no? Entón, ti ibas a aula de matemáticas e la cola daba la vuelta, eran todo edificios separados, a cola daba voltas, ¿no? Curiosamente, tiñan clase, por exemplo, de imaxe, tiñan clase de teatro, expresión corporal e teatro. E, porque, claro, non haber religión, pois, se xogaba con ese espazo, ¿no? De temporal. E eu, cando fun falar, me parecía que a persona que máis me interesaba falar era a profesora que lles daba teatro. E cando fun falar con ela, pois entrei nun sitio precioso, cheo de cousas colgadas e tal, e me di: "Hola", e digo, "yo, ti eres a profe de teatro?" E me di, "sí", e digo, "quería falar contigo", e me di, "ah, Dios mío, a primeira vez que unha nai me ven falar na hora de recibir as familias." E eu digo, pois fíxate, para min era esa profe que máis me interesaba falar, porque me parecía tan potente o que estás facendo coa miña filla e os seus colegas. E me decía, pois mira, é a primeira vez e tal. E lle digo, bueno, pois mira, a estas edades, en primaria, que podan desinhibirse, facer xogo dramático, poder, bueno. E me decía ela, non sabes o que te agradezo que veñas comentarme todo isto, porque nunca teño o que me devolven as